O Partido Popular de Pontevedra quere coñecer o proxecto oficial que manexa o Ministerio de Cultura para a rehabilitación da antiga sede de Facenda na cidade. Para iso recorrerán o Congreso dos Deputados e o Senado. Uno de los edificios emblemáticos de la ciudad, como todo el mundo sabe, es parte de los orígenes, el crecimiento de la ciudad tiene mucho que ver con este edificio y hemos leído, sin conocer el proyecto, pues que va a tener unas profundas modificaciones que van a alterar la imagen de esta plaza emblemática, ¿no? Se confirma o no que está prevista alguna transformación e incluso la supresión de la escalinata que está en la fachada, y esperamos que el Gobierno nos responda con celeridad. A senadora Pepa Pardo destacou o estado de abandono no que se atopa o edificio, que leva dende o 2010 baleiro de actividade. Pardo desconfía da folla de ruta do Goberno central, que asegurou acumula máis de 4 anos de agarda. Y hemos asistido a numerosos anuncios. Yo recuerdo uno de ellos llevado a cabo por Miñones, que decía que en el año 2022 ya estaría llevada a cabo la obra de la cubierta. Y aquí mismo, en mayo del 2023, en un mitin del Partido Socialista, en aquel cheslón de Iván Puentes, pudimos ver como el entonces ministro de Cultura, si no recuerdo mal, Iceta, decía que en 2025 podríamos estar inaugurándolos. Tanto o deputado como a senadora rexistraron dúas solicitudes nas cámaras baixa e alta para acceder ao proxecto íntegro. Tamén queren coñecer os informes que o acompañan e os prazos que se manexan dende o Ministerio. Y lo primero es una llamada de atención, una llamada de atención que queremos hacer desde el 5 de enero. Podéis ver cómo está esa balaustrada que ha caído, esa barandilla que ha caído y que lo único que han hecho es poner unas barandillas de protección, y llevamos ya casi un mes en la que no se ha hecho absolutamente nada, no se nos ha comunicado qué va a hacer y, por lo tanto, la primera llamada de atención: esto no puede seguir en estas condiciones. Segundo os plans do Ministerio de Cultura, o inmoble converterase no futuro arquivo provincial, un uso que non comparten dende o Partido Popular. A formación propuxera a finais de 2023 que se empregara como biblioteca pública, contando coa colaboración económica da Xunta de Galicia. BNG e PSOE votaron en contra da moción levada ao Pleno Municipal.